noso convidado de hoxe, como dicía, chámase Anselmo López Carreira, naceu en Vigo en 1951, aínda que de moi novo marchou a Ourense, onde se socializou, de xeito que se sente moi desa cidade. Na actualidade reside en Cangas, onde exerce como catedrático de secundaria no IES María Soliño. É licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago, doutor en Historia pola mesma universidade, historiador e autor de abondosas publicacións sobre a nosa historia, tanto en solitario como colectivo. Como estamos en Nadal, pois está moi ben que falemos do nacemento do reino suevo, e entón para celebralo vou falar de dous nacimentos, ni máis ni menos. E a pesar de que estamos en Nadal, pois vou falar da morte, e aínda peor, vou falar de tres mortes do reino de Galicia, tres mortes a falta de unha. A cronoloxía global de existencia do reino pois é do ano 410, a chegada dos suevos, en principio do século V. Supoñemos que nese momento se asinou un foedus, un pacto entre os recén chegados e o Imperio Romano, podémoslo datar que si é 410, 411, non está moi claro, nin siquiera está totalmente clara a existencia explícita dun foedus. E a morte oficial do Reino de Galicia sería o ano 1833, nin máis nin menos, o ano 1833, cando o ministro Javier de Burgos, en tempos da rexencia de María Cristina, recén iniciada a rexencia de María Cristina, coido que aínda non morrera Fernando VII, estaba empezando, aínda actuaba como raíña gobernadora, rexente, se establece a famosa división provincial, chamada de Javier de Burgos, que foi o ministro que fixo, liquídanse os reinos. Existía até ese momento un chamado Reino de Galicia institucionalmente, e no ano 1833 deixa de existir o Reino de Galicia e pasa a haber no seu lugar catro provincias directamente dependentes de Madrid, co seu gobernador civil, sin ningunha mediación, pásase da provincia ao Estado e Galicia oficialmente como tal deixa de existir, non hai Galicia máis que afectivamente, emocionalmente, para os habitantes das catro provincias, non sei se para algún máis. Por exemplo, pola zona do Bierzo, que estaba moi indecisa e que incluso nas divisións provinciais non quedaba claro durante algún tempo. Ben, isto sería unha cronoloxía global do reino, por lo tanto, se alguén pregunta se hubo reino de Galicia, hubo ata o ano 1833. Outra cousa é que significaba a existencia do reino de Galicia a principios do século XIX. Entón, podemos establecer unha cronoloxía non tan global, sino ponderada, podemos matizar. E entón podemos coller outras datas, que serían a inicial a mesma, o ano 410, chegada dos suevos, aparece claramente o reino de Galicia, e ao final podemos poñer no ano 1486, que é cando os reis católicos fan unha viaxe como peregrinación a Santiago de Compostela, é unha viaxe dun forte contido simbólico. Veñen aquí despois de que os últimos opositores que había á causa política que eles representan, que foran o conde de Sotomayor, conde de Camiña, xa, Pedro Madruga, Pedro Álvarez de Sotomayor, que foran dous sucesivos condes de Lemos, Pedro Osorio e tal, dous sucesivos condes de Lemos que tamén intentaron resistir, especialmente polo tema da secesión do Bierzo que lle quitaban os reis católicos. Aquí podíamos decir efectivamente unha pregunta que sai moito a relucir, bueno, aqueles nobres galegos que actuaban por patriotismo galego, por intereses propios. Bueno, e o proletariado que actuaba por unha causa mística da redención do xénero humano ou actúa por intereses propios? E cada grupo humano por que actúa por intereses propios? Evidente que os condes de Lemos actuaban porque lles iban a cercenar a mitad prácticamente do seu señorío, iban quitar todo o territorio de Ponferrada, todo o territorio do Bierzo. A cuestión é se obxectivamente defendendo os seus intereses estaban defendendo unha causa que podería ser máis beneficiosa ou menos beneficiosa para o conxunto do país. Ben, e por suposto, o outro resistente, o outro, digamos, opositor á política dos reis católicos era Pardo de Cela, que fora executado xa uns anos antes. Unha vez eliminadas todas estas oposicións, Pedro Madruga, Pardo de Cela e Pedro Álvarez Osorio, pois non hai oposición en Galicia, os reis católicos poden considerar que o seu programa está cumprido e entón peregrinan, veñen, visitan Santiago, podemos tomar como unha data simbólica, no 1476. Por lo tanto, temos 1000 anos e pico de reino, 1000 anos e pico de reino. A partir do século XV, que é o Reino de Galicia? É unha entidade administrativa que se chama así, que ten unha xunta protagonizada. Pois pola fidalguía, xeralmente, polos notables e por algúns representantes das cidades, pero xa non é verdadeiramente unha entidade política. E non porque non puidera selo, sino porque non hai ningún grupo social que sexa capaz de sacar partido da realidade administrativa. A realidade administrativa era que o Reino de Galicia seguía sendo o Reino de Galicia, que había unha entidade política que era a Xunta de Galicia e outras máis, pero estaban baleiras porque o único que vai haber no seu lugar son as clases intermediarias que actúan como ponte entre a coroa dos Habsburgo, dos Borbóns ou de quen sexa, e actúan como ponte entre a coroa e Galicia. E eles teñen, os grupos sociais que teñen forza no país están íntimamente ligados á monarquía e a súa sorte depende deles. Unha parte a Igrexa, que é o gran beneficiario de toda a situación, en Galicia que manda o episcopado desde o principio, desde o século V realmente, manda o episcopado, reafirmouse aquí, e a fidalguía, que é unha pequena clase intermediaria de rendistas, que además, polo xeral, son foreiros de terras da Igrexa, e que, polo tanto, son tamén, desde o punto de vista económico, un grupo intermediario e políticamente reproducen esa mediación. Dixen que ia falar, por suposto, aténdome ao tempo e non cansalos a ustedes demasiado, despois, en todo caso, no coloquio dará para máis, dous nacementos. Un o ponía no século V, é o nacemento do reino suevo. Naturalmente, este reino suevo, que é o principio do reino de Galicia e que é realmente o principio do país e da nación galega, este reino suevo desaparece 175 anos despois, e, polo tanto, o reino galego desaparece en momento determinado e volve a nacer rodeado dunha enorme escuridade no século VIII. En realidad, o reino alto medieval nace escuramente no século VIII e se vai a desenvolver pois con plena capacidade política e prácticamente sin variación territorial dende o século VIII ata o século XI, ata finais do século XI. E despois no século XII fragméntase. Non por eso deixa de existir, pero fragméntase. O que é a Gallaecia, vamos a decirlo así, a distinguir entre a Galicia e a Gallaecia, o que é a Gallaecia fragméntase no século XII, e a partir do século XII, pois prácticamente temos un reino de Galicia que é a Galicia de hoxe, con certos retoques nos límites menores, como podía ser o Bierzo, por exemplo. Entón, dous nacementos, no 5 e no 8, e tres mortes. Unha morte, vamos a pasar por alto a morte da final do reino suevo, vamos a pasala por alto, unha morte a finais do século XV, cando os reis católicos institúen o chamado Estado moderno, e entón Galicia, aínda que sigue existindo como reino, perdeu toda a capacidade política, o reino de Galicia xa non é tanto unha entidade política como unha entidade meramente administrativa. Outra morte no século, a morte sobre o papel, a acta de defunción no ano 1833, cando María Cristina elimina a denominación de Reino de Galicia, isto desaparece, e outra morte moito peor, porque todas estas mortes eran subsanables, como se ve, son mortes que permiten renacementos, pero hai unha morte que é moito peor que a morte historiográfica. O Reino de Galicia desaparece da historia, desaparece da historia e, sobre todo, desaparece da historiografía. A historia que se escriba a partir do século XIX vai ser a historia de España. E nesa historia de España, Galicia desapareceu. Non existe. Como bo suxeito pasivo da colonización, pérdese a memoria da existencia histórica, pérdese a memoria da propia existencia como pobo. Vou intentar presentar todos estes cinco momentos históricos da maneira o máis abreviada e ao mesmo tempo o máis comprensiblemente posible. Ben, primeira, o nacemento do reino galego dos suevos. Témolo ben documentado porque afortunadamente contamos con unha crónica, as crónicas, como se verá agora, teñen todo o seu a súa discutible carga ideolóxica, non son como un documento frío, que chamamos un documento económico, un foro, unha compravenda, un testamento, eh? As crónicas fanse sempre para algo, si sabemos por que se fan e quen a fan, temos moito camiño andado. A crónica que contamos é a crónica de Acio, que é estritamente contemporánea á chegada dos suevos, a desaparición do mundo romano en Galicia e o desenvolvemento de todo o reino suevo durante o século V. Despois temos un momento moito máis brillante do reino que no século VI, pero dese non vou falar, o que nos interesa agora é o nacimento. A crónica de Idacio escríbese entre finais do século IV e a segunda mitade andada do século V. Claro, que problema? A crónica é única prácticamente en Europa, é dicir, gracias a ela non só temos un coñecemento bastante pormenorizado da existencia do noso país, senón que inclusive noticias acerca de outros lugares da península, acerca de Italia, da Galia, nos chegan pola crónica de Idacio, é unha fonte de primeira magnitude. É curioso que na época do Reino Suevo temos varias fontes de primeira magnitude, unha é a crónica de Idacio, que se podía completar con uns datos da de Orosio, moito máis breve, e outro no século VI é o Parroquial Suevo, unhas actas dos concilios, documentos únicos na Europa do seu momento, especialmente o Parroquial. Non vimos falar hoxe do Parroquial, pero sí da crónica de Idacio. Claro, quen é Idacio? Pois Idacio é o bispo, ten o título de bispo de Chaves, é o único bispo que coñecemos desa sé. Sabemos que Chaves foi sé episcopal gracias á existencia de Idacio, pero nada máis se sabe. O importante é que Idacio tiña ese cargo episcopal, era bispo. Que quere dicir ser bispo á altura do século V? Pois quere dicir que é un personaxe da máis alta categoría económica, social e política. El representa un grupo social moi determinado na Galicia do seu momento, que é a gran aristocracia terratenente. Non é un home obxectivo, non é un home neutro ao que a chegada dos suevos lle resulte pois indiferente, vai alterar as súas condicións de vida. Hai que ter en conta que a chegada dos suevos en realidad forma parte dunha auténtica revolución social. Aí vanse implicar todos os sectores sociais. Os suevos van a apostar por uns determinados sectores, non por outros. Os suevos van favorecer o priscilianismo, polo menos non o van a perseguir, o cual era favorecelo, dado que neses momentos as instancias oficiais do Imperio Romano teñan condenado a morte o priscilianismo, xa lle cortaran a cabeza a Prisciliano uns anos antes e a todos os seus seguidores, aos que poderon botar man. Había unha gran loita en Galicia en contra do priscilianismo, a chegada dos suevos, como quen persigue o priscilianismo é a Igrexa oficial, e a Igrexa oficial conta co brazo secular, co brazo do Estado romano, a chegada dos suevos fai desaparecer o Estado romano e o priscilianismo mantén toda a súa vitalidade. Os sectores populares de Galicia nese momento, pois parece que reciben ben aos suevos, porque supoñen, pois, como di Orosio, supoñen un gran alivio tributario. Os impostos se baixan nese momento, o Estado romano tiña unha necesidade impositiva moi elevada. Ben, hai uns sectores que están a favor, outros que están en contra. Naturalmente, quen está en contra? Todos aqueles que se van a ver perxudicados polo cambio de situación, e esa é a gran aristocracia terratenente. Idacio non só é parte desa aristocracia, senón que é o seu voceiro máis cualificado. El acude en varios embaixadas que se mandan a Galia e que se mandan a Roma. No sur de Galia están os visigodos son o brazo armado do Imperio Romano nese momento. Galicia vale do Imperio Romano. Os galaico-romanos, a aristocracia galaico-romana representada por Idacio, vai continuamente a pedirlle que interveñan, que non permitan esta situación, que volvan a que os romanos volvan a enviar as súas tropas, que por favor que envíen os visigodos, e este home móvese de Galicia a Francia, de Galicia a Roma, é un home que está moi introducido, moi implicado en toda a política do momento. Para el os suevos son os grandes antagonistas, non os pode ver. Unha das frases del: os suevos, sempre falaces pérfidi, sempre mentirosos, sempre falsos, sempre pérfidos. E isto define a idea que ten Idacio dos suevos. É unha das frases normais, non vou dicir das máis suaves, pero tampouco é das peores que di acerca deles. Sempre que fala dos suevos, os calificativos, os epítetos son terribles. Os suevos son saqueadores, son violentos, son salvaxes e tal. Todo nos demostra hoxe que a chegada dos suevos non foi apocalíptica, ni moito menos. A arqueoloxía e todo o que sabemos mostra que aquí non hubo ningún apocalipse cando chegan os suevos. Chegan, asentan e non hai catástrofe, non hai catástrofe ningunha. A aristocracia galaico-romana sí que sinte a catástrofe, ela sinte, para ela é unha catástrofe porque se derrumba todo o seu mundo político e espiritual se ven abaixo, pero en realidade non hubo catástrofe, nin hubo masacres, nin hubo nada deso. A visión de Idacio é unha visión moi interesante.